todos e a todas. Moi brevemente agradecer ás organizadoras deste... Grazas. Agradecer ás organizadoras do acto que nos teñan convidado, que para nós, para min, para nós é moi gratificante, unha honra poder estar participando aquí nesta homenaxe a compañeiros e compañeiras que pagaron coa súa vida a defensa da liberdade e da democracia. Unha democracia que será incompleta mentras existan gobernos que condecoran a División Azul, mentras existan gobernos que subvencionen a Fundación Franco ou que adiquen 0 euros á recuperación da memoria histórica. Unha democracia que será incompleta mentras as actos como que ocorreu esta semana no Congreso, no que se fai un gran acto institucional para celebrar os 40 anos da democracia, se entrega unha medalla a un exministro da dictadura, un exministro franquista como Martín Villa, responsable xunto a Fraga e Libarne da matanza de Vitoria nos últimos coletazos da dictadura. A democracia non estará completa mentre non se faga un gran acto institucional como o que se fixo esta semana, onde se sean homenaxeadas as verdadeiras heroes, os verdadeiros heroes, as verdadeiras heroínas da democracia, as que defenderon a liberdade, as que defenderon a democracia e que pagaron moitas delas co exilio, coa tortura ou coas súas propias vidas esa defensa. Polo tanto, grazas ás persoas que estiveron loitando pola liberdade e pola democracia, grazas ás persoas que loitades pola recuperación e pola xustiza, a nosa sociedade pode manter a dignidade, a nosa sociedade pode manter a esperanza. Moitas grazas ás que seguides loitando para que non venza o olvido, moitas grazas ás que loitades pola xustiza, pola reparación e pola verdadeira democracia. Mais nada. Gracias, Marcos.